Imos ca información deportiva. Un triunfo, un empate e dúas derrotas na primeira futcal. O Unión firmou taboas co Cordeiro, o Valiño superou a Agolada e a Banqueiro e Esteirana pincharon nesta 24ª xornada. A primeira futcal encara a súa fase final, xa que só quedan por disputarse 10 xornadas e os equipos da comarca aínda teñen que pechar os seus obxectivos para afrontar con tranquilidade o resto da campaña. Esta 24ª xornada non deixou resultados moi positivos para eles, aínda que dous si puderon sumar algún punto para chegarse un paso máis ás súas metas. O Unión segue terceiro en postos de promoción tras empatar co seu perseguidor, o Cordeiro, o que avantaxa en 8 puntos. Sen embargo, afástase da cabeza da táboa, xa que Ribadumia e Marín só saben gañar e xa están a 7 e 6 puntos dos rianxeiros. Esta fin de semana non o tiveron fácil, xa que recibiron a visita do equipo máis en forma do grupo 5, o Cordeiro. Foi un encontro igualado de principio a fin, onde dous equipos anuláronse e non pasaron do 0-0 inicial. Houbo ocasións, pero as defensas e a falta de acerto impediron que o marcador se inaugurara. Reparto de puntos que deixa a Unión no terceiro lugar cunha renda de 8 puntos co Cordeiro, cuarto. O Abanqueiro foise de baleiro e perdeu contra un rival directo para sentarse na zona media da táboa. Vista Alegre acolleu o duelo no que se mediron ao Ponte Caldelas. O encontro comezou ben para os boirenses, que se puxeron por diante no minuto 25 grazas ao gol de Jorge Teira. E 5 minutos despois, Brais Outeiral duplicou a vantaxe local. Pero os visitantes reaccionaron e no 36 acurtaron distancias. Xusto antes do descanso, no engadido, o Ponte Caldelas igualou o marcador, que lucía o 2-2 no tempo de ocio. A segunda metade arrancou coa igualdade sobre o verde, pero no 70 os visitantes confirmaron a remontada co 2-3. O Abanqueiro buscou de novo empate, pero no 84 o Ponte Caldelas fixo o definitivo 2-4. Derrotados da Charca, que pecharon a xornada no 13º lugar con 8 puntos de marxe co descenso. O que se mantén fora da zona perigosa é o Valiño, logo de superar nun encontro moi rifado a Agolada, rival directo pola permanencia. Non foi un partido doado para os crucenses, que tiveron que esmerarse para sacar algo positivo do Hospitalillo. Os locais penúltimos precisaban gañar para manterse na loita por sair do descenso e amosaron garra sobre o verde. O Valiño non se amedrentou e comezou a crear ocasións ata que a media hora de xogo Cristian Esono superou o muro do Agolada para inaugurar o marcador e poñer o 0-1. Resultado que imperou durante o resto do encontro. 3 puntos de ouro para o Valiño, que se mantén 15º empatado a puntos co Cuntis e con 4 de marxe co descenso. Mentres que no grupo 2 a Esteirana segue en caída libre e perdeu por goleada ante o Boimorto. Os muradáns pechacancelas 12 puntos por debaixo da permanencia cederon as primeiras de cambio no Carballal. Os locais aproveitaron a feble defensa da Esteirana para inaugurar o marcador no minuto 5. No 25 traspasaron novamente a meta visitante e ao descanso xa mandaban por 4-0. A Esteirana non atopou o camiño gol por segundo encontro seguido e non puido ocultar distancias co Boimorto, que no 78 marcou o definitivo 5-0. Dura derrota da Esteirana, que é o último clasificado ao sumar 14 puntos e ten a permanencia matemática a 12 cando faltan por disputarse 10 partidos.